A Xunta aposta por concienciar os máis novos sobre a protección dos espazos naturais para convertelos en aliados do seu cuidado. Hoxe foi o Día Europeo dos Parques Naturais e a conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, participou nunha xornada didáctica con escolares no Parque Natural Baixa Limia Serra do Xurés. Nese espazo destacou a aposta por concienciar os máis novos sobre a importancia de protexer e conservar os espazos naturais, fundamentais para a comunidade no eido ambiental, económico e social. Poñer o foco no presente e tamén no futuro. De aí que unha das accións fundamentais sexa estar cos máis cativos, para que saiba que temos especies en peligro de extinción, para que saiban que en Galicia temos 4 centros de recuperación e cando van pasear por estes espacios que en realidad son protegidos, cando ven un ave ou un mamífero que está nunha situación delicada, sempre vai haber un lugar donde se cuide, se mime e despois se faga a solta correspondente, como no día de hoxe se fixo a solta de 3 miñatos que estiveran ingresados no Centro de Recuperación de Fauna Silvestre do Rodicio. Vázquez defendeu a importancia de preservar os espazos naturais protegidos na comunidade e de facer investimentos para coidar o medio. Rematou Galicia un traballo que comezou facía un tempo, que non era doado, pero que coa colaboración, repito unha vez máis, das administracións locais, fomos quen de sacar os plans reitores de usos e xestións. Hoxe por hoxe sabemos perfectamente que actividades se poden desenvolver nos nosos parques, ata onde somos capaces de chegar, pero algo fundamental, os parques tamén son convivencia. E hoxe o que dicimos é que as persoas se teñen que achegar aos parques. Para que haxa unha sensibilidade con eles para poder preservar así a natureza.